que acaba de acontecer pois unha nova expresión tráxica da violencia que estamos a denunciar na nosa sociedade, non só na sociedade en Galiza, sino no Estado español, no conxunto da Unión Europea, e se veredes no funcionamento do sistema mundo, verdad? Xe mesmo, pois acaba de acontecer unha outra nova traxedia, outra vez en Lampedusa, nas augas desa illa a beira de Italia, onde, pois, cidadáns en situación dramática da outra banda do Mediterráneo que acuden a esta Europa que debería ser un espacio de acollida como foi para os galegos e as galegas nos anos 60 e 70 coa enxurrada da emigración a Europa en percurso do traballo que non tiña aquí, ou como foron os cidadáns e cidadás galegas dende o século XIX en América, verdad? Onde incluso lle imprimiron nome xentilicio ao conxunto dos procedentes da Península Ibérica, porque se chama gallegos ou gallegas, sexan galegos ou sexan andaluces ou sexan castellanos, volve a repetirse a traxedia. Hoxe mesmo. Aínda non se sabe a cifra de mortos, pero eu nunca mido as traxedias humanas polas cifras, porque os seres humanos non somos números. Sei que xa se contan 20 e tantos, pero eran centos deles os que viñan nesas barcazas, e aínda non saberemos cantos. Pero o grave é que, unha vez máis, o sectarismo, a xenofobia, incluso o racismo, que está medrando en todo o espacio da Unión Europea, pois volve a cobrarse vítimas de cidadás inocentes que o único que queren é vivir e traballar onde os deixen, non? E, ademais, por riba, pois hoxe mesmo tamén acaba de ser asesinada unha persona en León que, ademais, resulta que é un membro dunha institución política, a presidenta da Diputación Provincial de León. Estamos tamén a ver como continúa como un regueiro de sangue pois a violencia machista, a violencia sobre as mulleres. E non son xa a violencia social, a violencia legal nas súas condicións laborais, na súa discriminación, no seu trato absolutamente infame, sino a violencia física, non? E, por tanto, as vítimas mortais desa violencia. Todo isto é un panorama que nos vimos denunciando hai tempo, na Alternativa Galega de Esquerda e das organizacións que formamos parte desta coalición electoral. Que denunciamos a onde estamos. No Parlamento de Galiza levamos feito ao longo de toda esta legislatura, con ouvidos xordos por parte da maioría do Partido Popular nesa Cámara e por parte da chamada Xunta de Galiza, que eu insisto que é unha brigada de demolicións, de limpeza étnica e de ecocidio e socialicidio tamén. Como a veces a historia e os acontecementos pois se producen en formas aparentemente paradoxales, pero que son como un castigo do azar. Aqueles mesmos que fan ouvidos xordos ás nosas denuncias. Hoxe, a vítima cadro político desa violencia, que non foi unha violencia política, porque non se trata, según parece, son os primeiros informes policiales, dun asasinato por razóns políticas, moito menos do que se adoita denominar terrorismo, sin que entremos en disquisición sobre si ten ou non a Eduardo Galeano razón cando decía aquela cousa impresionante, non, a nivel mundial, de que a guerra é o terrorismo dos ricos e o terrorismo é a guerra dos probes, dos humillados, ofendidos, dos condenados da terra, que diría Franz Fanon. Bueno, pues resulta que ese cadro político, presidente da Deputación de Lugo, é membro do Partido Popular. De León. Dixen Lugo? Sí, podría ocurrir Lugo igual. Ainda que non sería presidente da Deputación Provincial neste momento pola composición política. Que deu lugar a con unha serie de forzas políticas acordasen que había que
suspender os actos políticos de hoxe da campaña en sinal de do. Nos estamos convencidos de que aínda ten tanta importancia ou aínda máis razón de ser de que se tomase unha decisión así a traxedia de Lampedusa de hoxe mesmo. Ou a traxedia das mulleres asasinadas por homes que non merecen ese nome, pero que tamén son produto da violencia que existe na sociedade e na situación límite que se está levando a gran maioría social dos cidadáns, especialmente as clases sociais e os grupos sociais en situacións máis límite, como as 300.000 familias que en Galiza son familias de persoas paradas, ou as máis de 100.000 que son de persoas paradas que ademais xa non reciben subvención, ou das que non teñen para alimentar os fillos, ou as que non teñen recursos para dar de comer os fillos, pero terán que pagar agora os comedores escolares. Esas situacións límites son as que enxentran moitas veces a violencia. É moi fácil de imaginar que cando unha persoa no seu centro de traballo está sendo maltratado, estánlle baixando o salario, estánlle roubando dereitos sociais, estáse tendo que enfrentar con situacións de sobrecarga de traballo, de estar contratado por 8 horas e ter que traballar 10 ou 12, sin pagas extras, e ser tratado como un escravo, que logo a pulsión de violencia, de indignación, da impotencia, a descarga sobre que ten máis próximo. Pode ser a súa muller ou pode ser un amigo, pode ser un compañero de traballo. Esta reflexión que estou facendo pareceme que é absolutamente importante, porque nós non estamos de acordo con que haxa cidadáns de distintas clases. É porque se un cidadán é membro dunha caste política, entón hai que facer un do, bueno, como digades, eu digo do, poñerse de loito, e se unha muller asesinada non, e se son africanos en Lampedusa afogados, tampouco. Ou se son mariñeiros da costeira que naufragan porque se están modificando na política pesqueira que nós denunciamos da Unión Europea, as condicións dos buques que se poden construir cando se someten outros a desguace para ter licencia. No día de hoxe, de algo que nos estamos a denunciar, é que precisamente se queremos ir ao Parlamento Europeo, enviar a Lidia cando menos ao Parlamento Europeo para que se denuncien todas esas cousas, e para lograrmos un proceso deconstituinte desta Unión Europea, este edificio feito ao revés, antidemocrático, por lo menos denunciar no único institución na que os membros son elegidos por sufragio universal, como o Parlamento Europeo, aínda que logo non teña o poder de facer as leis, non teña o poder de investir o goberno, como sería lógico, e que haxe institucións autocráticas que ninguén elixe, como a Comisión Europea, como o Banco Central Europeo, os causantes das nosas máis desgracias. Pois ir ali para denunciar todo isto e para cambiar o que hai que deconstruir todo iso, para construir unha Europa dos povos, dos cidadáns, social, dos dereitos laborais, sociais e culturais, dos idiomas, do noso idioma, de todos os demais. Estamos nesa, hoxe aconteceu, e dado que hai organizacións políticas coas que falamos e que din que o que se debe facer é suspender os actos, incluso no ámbito estricto de Galiza, xa non a nivel de Estado, pois entón nós queremos ser solidarios, non ser discrepantes nalgo que podemos ter a nosa propia variación, pero que queremos compartir. E, por lo tanto, pois, non celebrar este meeting da maneira en que estaba programado, e únicamente con esta nosa presencia, por respeito a todos vos e a todas vos, que sodes cidadáns que tedes dereito a que a Alternativa Agraria Esquerda vos comunique a súa mensaxe, as súas denuncias, as súas alternativas, o seu programa, e non tedes a culpa de que teña acontecido isto, nin que a reacción das organizacións políticas sexa que esta ser que, por outra banda, nós consideramos perfectamente comprensible. De que os cidadáns do Carballiño e de toda a comarca que non tedes a culpa, ao contrario, sois as vítimas neste caso, incruentas, afortunadamente,
do que aconteceu e de que non continúe este acto, tedes dereito a escoitarnos, pois a organización da campaña electoral, a Comisión Electoral a nivel nacional galego e a nivel comarcal, postas en conexión e en coordinación, a súa vez, pois o que van facer é convocar a celebración deste acto outro día dos que restan de aquí ao remate da campaña, por respeto a vos e por aquilo que, en todo caso, respeto ás nosas propias ideas, nada máis, e moitas gracias.